estás? Hola, chica, que tal? Que toda a vida dedicada a este negocio, non? Toda a miña vida. Eu xa era redera desde rapaciña, xa fui redera. E despois, por desgracia, morreu o meu home. Vendín o que tiñamos no mar, que tiñamos 2 bateas e un barco, e vendín o que tiñamos no mar, e seguín avante. Xa me jovelín, e empezaron as miñas fillas agora, pero xa no sitio ahora, non? Porque o meu quedaba me puño pequeno. Ben, ainda nos ven a controlar, sí. Sí. E se non tratamos ben algún cliente, Sí. A veces, ademais, gustanos que estea por aquí tamén, porque Sí, porque se está activa ela tamén. E consultamoslle moitísimas cousas sempre. Hai algunha cousa, sempre surgen cousas novas. Os mariñeiros incluso a reclaman. A reclaman porque, Elita, como podemos facer con isto, con aquelo, e cousas que nós nese aspecto aínda non acabamos de dominar porque ela sempre pensa da mellor maneira para que o aparello pesque. Temos mallas de 26, de 22, de 24... 26, 22 metros falamos, non? No. De que falamos? A ver. É o que a malla. Pasadas. Os milímetros. Un aparello leva moito tempo. Según de que seas. Un aparello de cerco, por exemplo, de traballo de mulleres, ao mellor vale 1 millón de pesetas. 6.000 euros, mellor dito falado. O traballo. O traballo, arriba e abaixo. Depende tamén... Sen contar a materia... Sin comentar o 1 millón de pesetas, ou 800.000 pesetas, ou así. Un barco que leva 100 brasas de largo, e outro pode levar 200 brasas, 250 ou 300 brasas, depende do barco que sea. E según o burro, é albartar. De hecho, é a cousa. Isto pro chopo? Sí, para chopo, para samoriña, para nécora, para todo ese tipo de xivas, todo ese tipo de cousas. E máis desta, tamén a levan, desta malla tamén. As mallas legales que poñen a xunta. Temos aquel modelo de NASA que tamén nos facemos que é un pouco rarilla. Sí, así que mira, tamén esa rarilla. Este sí que é un invento. Ese é un invento tamén. E de quen? Supuestamente como para... di meu pai, é de rastro sin red. Supuestamente para pescar o pulpo. Supostamente. O que pasa que non sabemos se funcionan porque foron para fora. Como eres, Máis amables e agradables que esta señora non hai outras. Gracias, Luis, gracias. Un dos clientes vos. Vouche facer os aparellos prontiño. Xa verás. Traen nos bombóns de regalo, nos traen pedras e todo. De África, das minas de África. Traennos de todo, Claro, verdad? porque por aquí, por esta tenda, pasaran mariñeiros que percorrerían a todo o mar, non? A verdade é que sí, a verdade é que sí. E, bueno, espero que máis que nos quede conocer. E non teredes mozo ou home mariñeiro? Ou que Eu, sí, o mozo meu mariñeiro. Coñecicholo na tenda? Pois sí, pois venme a cortejar a tienda, que queres? Hai veces que viña solo por unha cousiña de 80 céntimos para facelo disimulado, E pero... invitarte helados. É verdade, invitarme helados. Tuvo que conquistarme, claro. Lupe, ti tamén pertences ao negocio familiar de Lita, non? Pois sí, son filla de Lita, son a terceira, levo os desde os 15 anos traballando, e máis ben confeccionamos, eu máis miña tía, pois confeccionamos as redes, elas aquí, pois, dedícanse a vendelas. Ti tamén tens que estar traballando como estas señoras que vemos? No, eu normalmente traballo noutras artes, elas fan o do cerco, pero bueno, son compañeiras nosas tamén. Que tal? Bos días. Como están? Lola, como se leva isto de traballar con estes días, así con este tempo revolto? Pois ben, porque xa estamos acostumbradas. Leva moitos anos, así que xa non me extraña nada. Oxe non vai frío? Oxe non fai frío. Oxe non. Hai días peores. Sabes que pasa? Que con me dá as mans e non corren, non traballas igual, non apuras o mismo, non están as mans entanquidas, o sea, non hai mobilidade. E vostedes que traballan con tantos metros de rede, como saben por onde teñen que coser, por onde cose unha, por xa onde traballou a outra? Non, porque se ve, mira, non ves, non era aquí leva aberto. E vai nun sitio distinto ao que vou eu xa. Son buratos pequeniños, hai que ir buscándos, e atándose nomais. E moitos meses no barco xa os marcan eles con fío blanco. Que lles preguntan os turistas? Como facemos, o mismo que a vos. Como encontráis el aparejo, como encontráis los agujeros, esas cosas. Como podéis ver, claro, un monte de aparello que hay, como... Y si, bueno, y luego os dolerán las piernas, os dolerán las... Típico, de siempre.
E doen vos? Doen. As mulleres somos moi rentables a traballar, por moito que digo. Eu traballo de vez en cando para uns atuneros, e normalmente ese traballo fan nos homes. E sabes que di? Que somos máis rentables as mulleres que os homes a traballar en iso. E iso que os homes apuran bastante máis que nós. Pero os homes paranse a falar e nós falamos pero traballamos. Os homes paranse a discutir do fútbol. Nós podemos discutir pero estamos traballando. O sea que, sabes? Sefa, como estás? Días, que tal? Sí, isto é artesanal de todo. Entonces é feito todo a man, é un butrón de pescar as anguilas. Si, os facemos nós, desde principio a fin. Isto é unha rede de vieiras de pescar. As vieiras tamén as facemos nós cortamos do telar grande, vamos cortando e temos que unir e despois os mariñeiros o colocan no rastro de vieiras. E son cousas que se fan en cambados porque, claro, as vieiras non se pescan en moitos sitios, entonces isto dedicámonos nos a facelas aquí. Isto queda un cope e entonces as vieiras entran para dentro. E todo isto onde se aprende a facelo? Ti onde aprendiches? Bueno, eu aprendín desde pequena con miña irmán, con Lita. Meu pai tiña barco e tiñamos redes pola casa, había que facelas, e miña nai, ala, con túa irmán, bocadillo e con túa irmán. Entonces, pois, primeiro non me gustaba, pero despois tuve que aprender e fun aprendendo día a día hasta hoxe, que hoxe me gusta. Hoxe para min é un traballo maravilloso. Sinto que non hai xa xente que queira sabelo. Non hai relevo en este traballo, é unha pena. Teño unha neta, bueno, agora tamén polo medio eu procuro enseñarlle algo, despois se a que lle gusta, pois mira, a ver.